Cambados a Illa, Meaño, Meis, Portas, Moraño, Grove, Ribadumia, Sanxenxo e Vilanova terán máis reductores de velocidade. Así o decidiu a Deputación de Pontevedra. O ente provincial ven de anunciar a instalación de 2 novos lotes de lombos cun montante global que supera o 1.000.000 de euros. No caso da zona norte da provincia, onde se inclúen os concellos de Arousa, o investimento supera o 500.000 de euros. Dende a Deputación entenden que nestes momentos non existe ningunha outra alternativa para incrementar a seguridade nas vías. Gustaríame que non fora necesario. Gustaríame, porque quere dicir que non hai un sector dos condutores e condutoras pois que fai o animal poñendo en risco a súa vida e, sobre todo, a dos demais. Ahora, nestes momentos non hai máis remedio. Nun almorzo informativo, o vicepresidente da Deputación salientou que os elementos de calmado de tráfico repercuten na seguridade viaria. César Mosquera asegura que teñen outros beneficios adicionais. Algo se debeu ter que ver, xa ver resultados, porque a provincia de Pontevedra, eu creo que hasta hai 2 anos, desde hai 12 hasta hai 2, era a que tiña os seguros máis caros do Estado. En este momento xa estamos baixando, estamos de terceiros ou de cuartos. Algo se debeu, non digo que fora só este motivo, pero algo se debeu notar, non? O vicepresidente tamén se referiu á posible limitación a 90 das estradas secundarias de dobre sentido, unha demanda que leva anos en riba da mesa da DXT. Mosquera cree que a medida serviría para reducir a sinistralidade. Alégrome e agardo que poidan aprobar, porque iso intentara xa no 2009, cando estuvera aquí Ledesma, que era o seu director, e intentar aprobar cando estaba María Seguí, directora xeral de tráfico, e a ver si ahora vai. As obras para a instalación de lombos comezarán no vindeiro mes de febreiro de xeito escalonado. Teñen un prazo de execución de 9 meses.